Con 142 inscritos, entre os que destacan 32 mulleres copilotas, o Rally San Froilán terá lugar o vindeiro sábado día 18, coa colaboración da Vicepresidencia da Deputación, principal patrocinadora da proba que chega á súa 47 edición, organizada pola Escudaría Miño. 47 edicións, eso xa fala moi ben de toda a afección que hai ao rally nesta provincia e nesta cidade, porque moi poucos eventos, sexan deportivos ou de outra índole, son capaces de sobrevivir durante 47 anos, e iso, a parte da afición, e tamén grazas ao traballo da Escudería Miño. A competición automobilística disputarase en 4 tramos a dobre pasada, en Outeiro de Rei, no Corgo entre o Páramo e Goián, e Samos, que por vez primeira se inclúe no rally. É o último treito do rally e do Campeonato Galego de Rallys, e probablemente sea o treito decisivo do campeonato e do campeón galego de rallys. En máis novidades este ano. Dentro dos 93 km cronometrados que ten o rally, decidirase o Campeonato Galego de Xunta de Galicia de Rallys desta tempada, e tamén se deciden varias das copas principais, como son a Copa Renault Clio, a Dacia ou a R2. Máis dunha dúcia de pilotos, entre eles o gañador do volante de Deputación, Sergio Lozano, que debutará co equipo PTC Competición, acudiron á presentación que tivo lugar este martes na Praza de San Marcos.